Eu flipo. Eu flipo. Ben, boas tardes a todos os ointes. Hoxe imos, como anunciábamos antes, a un ranking, unha listaxe da xente con menos ollo para as profecías. Digamos que son como Nostradamus, pois fallidos, non? Financeiros, magos do capital. Pero unha cousa, Nostradamus tamén fallou algunhas cousas, sei que. Nostradamus o que ten é que era moi interpretable, polo tanto, é dicir, non é que ele errase, senón que erraban os que o interpretaban. Claro, ten que ser eso. E incluso decían que Obama iba a ser o Papa Negro, que iba a acabar coa iglesia. Non vai ser desta. Que historias. Ben, o primeiro é Lord Kelvin, que non sei exactamente quen era, non era o dos grados Kelvin, iso podo vos asegurar, o presidente da Royal Society, supoño que será en Inglaterra, no 1883, que vaticinaba que se acabará amosando que os raios X son un timo. Digamos que a evidencia dinos que non foron un timo, ni moito menos, senón que foron un gran avance científico. Avanzamos 10 aniños no século XIX e ímonos ata o 1878 no que o señor William Price, director do Post Office británico, dixo algo así como: os americanos necesitan o teléfono, nós non. Nós temos mensaxeiros de sobra. Era un outro pioneiro máis. Un visionario, totalmente. Totalmente. Este quería ir en burro toda a vida. Entrevista en burro no Barcelona Atlántica. Gobernos estados, obrigadas Banco Mundial, por ser tan Xa chegando ao século pasado, o século XX, no 1933, outro visionario, o enxeñeiro de Boeing, deslumbrado a ver un flamante Boeing 247 con capacidade para 10 pasaxeiros, nada máis nin nada menos, relatou o seguinte: nunca se fabricará un avión meirande ca este. Aí o tes. Ben, avanzamos 10 aniños máis e ímonos ao ano 1946, no que un produtor da 20th Century Fox, que ainda sigue existindo agora, dixo tamén, outro vaticinio tamén interesante, que a televisión non durará porque a xente cansarase rápido de pasar todas as noites mirando para unha caixa de madeira. Que lle digan a Telecinco, non? Que lle digan, é dicir, non se pode estar máis errado. E imos de 10 anos en 10 anos, máis ou menos a metade do século pasado, no 1955, en plena efervescencia, digamos, da época de consumo de posguerra, pois o señor Alex Lewitt, presidente do fabricante das aspiradoras Lewitt, mira, que humilde, home, pois dicía que as aspiradoras impulsadas por enerxía nuclear sería unha realidade en 10 anos. Carallo, unha realidade e un peligro, madre mía. Non Amas sei. de casa mutantes tamén. Claro, ti podías ir ao supermercado e coller uranio para ir recargando o aspirador. Carallo. Fisión fría na propia casa. Totalmente, despois se che sobra enerxía podes vendela a Fenosa ou a quen sexa. Eu xa me vexo as amas de casa galegas ali, bueno, tráeme aquí un pouquiño de uranio. Ai, a min vaime mellor o plutonio, A min Sí. o uranio non che me gusta nada. Ai, eu meto os porcos e salen moi... Inventos extraños. Bueno, imos xa 20 años máis adiante, xa digamos na era da preinformática, o señor Ken Olsen, fundador de Digital Equipment ou como se diga, no 1977 tamén fixo un gran augurio que tamén non poido errar máis. O miño este dixo que non hai necesidade de ter un ordenador en cada casa. Moi ben, señor. Non, hai necesidade de ter máis dun. Evidentemente. E imos xa co último, pero non máis parvo de todos. Digamos, un dos señores máis ricos de todo o mundo e que foi varias veces número 1 da revista Forbes, o archicoñecido Bill Gates, no ano 2004, digamos que sentenciou a seguinte cousa: o spam, correo lixo, estará resolto en 2 anos. Como diría certo personaxe do Cracovia, non hace falta que digas nada máis. A verdade é que o do spam sí que eso non o quitas nin con auga e xabón, Ben, imos xa cas novas do Flipo despois de rematar con estas profecías. Aí vai a primeira nova xa lapidaria,
que outro estudo, deixar de lavar os pantalóns durante 450 días non ten consecuencias higiénicas. Se mata la diversidade, barreito por dereito, queremos descansar, este circo de injustiza que nos quere afogar, barreito por dereito. Pero a dúbida é, usando os pantalóns ou deixándoos no armario? Ahora vos relato o que decía este señor. Josh Lee, un estudiante da Universidade de Alberta no oeste de Canadá, empregou o mesmo pantalón durante 15 meses sen limpialo, para demostrar que a falla de lavado non ten consecuencias higiénicas. Tras prácticamente 450 días de uso ininterrumpido e sen limpialo, tomou unha mostra do pantalón para comprobar o nivel de bacterias acumuladas. Posteriormente, lavou o pantalón e tras empregalo durante 2 semanas, 450 días, 2 semanas. Volveu a comprobar o nivel de bacterias no tecido. A cantidade de bacterias foi similar. Eso sí, Eu teño unha teoría. Eu penso que quedou sucio dos primeiros 450 días e logo as 2 semanas esa lavou no mal. Debeu non lavar mal. Por eso sai igual, é que non hai máis. Como diría miña nai, bacterias non tería, pero merda... como debería de petrenar aquelo? Aquelo que estás a comer que hai algo no pantalón, que? Eso non é bacteria, pero é huevo frito no pantalón. Digamos que a teoría, eu apunto a teoría de Silvio de que, digamos que tiña tanta merda en riba que xa non lle podía entrar ningunha máis, nin sair tampouco. Claro, estamos falando de un lavado, carallo. Se levaba 450 días sen lavar, pois entón ao final un lavado non lle fai nada. E contando que non fora a calzotadas, churrascadas e demais eventos onde o fume deixa... Eventos culturais dese tipo. Ben, a seguinte nova saiu máis nos medios así máis, pretenciosamente serios. O seu mozo mordeulle no pescozo e ela sufriu unha parálise. Unha muller de 44 anos foi levada ao hospital despois de perder o movimento no seu brazo esquerdo mentras miraba a televisión. O señor Teddy Hu do Hospital de Nova Zelanda, que foi onde pasou este caso, dixo que a mordida ou chupetón con moita succión provocou unha contusión no interior que formou un coágulo na arteria. Dito coágulo desprendeuse e provocou un taponamento que deu orixe á pérdida do movimento. Vamos, que cuidado. Sí, que cuidado co Ojo, que... ojo. Cuidado co que facedes e co que vos fan. Eso, como din as nais, non? Cuidado co que faz por aí, non? Sí, isto non basta despois con levar unha bufanda ao día seguinte, Non, que aquí falamos de cousas maiores. Cousas serias. Ben, imos xa ca terceira das 4 partes das que se compón este Eu Flipo desta semana, co antigalego da semana. Temos que lembrar que este día 27 hai unha folga xeral convocada en todo o Estado español, nomeadamente tamén por máis sindicatos na Galiza, en Euskadi e tamén en Cataluña. Non sei se sabedes por onde van os tiros. Home, a ver, efectivamente é unha folga xeral convocada, como ti dicías, por non todos os sindicatos. A CIGA en Galiza convoca, en Cataluña non sei se convoca a CSC intersindical, efectivamente. Pero máis alá, pois quedanme os que non a convocan, que son os que están sentados a negociar, que serían Pablo, a UGT e Comisións Obreiras. Comisións Obreiras sempre, este goberne quen goberne, e a UGT por quen está ahora mesmo quen goberne e porque queren sacar un pouquiño máis a ver se consiguen o da crise. E pregunto eu, se había motivos para facer unha folga xeral fai meses, agora que as posicións están iguais, dicía hoxe o ministro de Traballo, que lembremos foi a última folga xeral estatal, dicía el que sí que se poderá a xente xubilar os 75 anos se ten 41 anos cotizados. Eu estaba pensando, hoxe eu teño 26, teria que traballar desde hoxe xa cotizando, e non estou cotizando. É dicir, non. A maioría da xente entra a traballar cotizando os 26, 27 anos. Non é cotizar 41 anos, é ter 41 anos cotizados. É dicir, ti podes traballar un ano, pero o que cotizas son por días traballados. É dicir, E ainda peor. Ainda é peor. Vamos, dos 20 aos 67,
a muerte, vamos. Traballando todos os días do ano. E se quedas sen traballo xa, cuidado, xa, pero bueno. Están aí as Pois cabezas pensantes. o premio antigalego desta semana. Premio antigalego desta semana a Comisión Sobreiras e UXT en primeiro lugar por non amosar conciencia nacional galego, que iso xa damos por suposto, pero sobre todo por non amosar nin solidaridade nin conciencia de clase. Ambos os dous sindicatos pactistas volven quedar en evidencia perante a folga xeral convocada pola CXT, a CUT e a CIGA. Vergoñoso, lamentable, que ante a maior chapodada de dereitos sociais e laborais da historia, estes dous sindicatos que se din maioritarios volten outra vez a mirar para outro lado. E ora imos ca parte final deste Eu Flipo, ca dobraxe galega da semana que nos trae Silvio. Bueno, hoxe vou anunciar xa primeiro Pablo Insua, non mires a pantalla, sempre miras. No, a película de hoxe dou unha pista moi importante, non é dobraxe. Non é dobraxe. O sea, é galega. O sexa é galega. Por lo tanto, penso que non hai moito onde escoller, pero a ver se aparte escoítase por aí o título, a ver. Dalle que estamos impacientes. A ver. Imos alá. Que tal? Como le vais? Hola. Caguei na rapaz. Home, a verdade é que tampouco fixeche moito, Armando. O meu pai vaime por a traballar todo bravo. Ainda podes aprobar en setembro. Que pensas, vender o capital? Loli, este quere che poñe la crema. Poma tú. Mirai, mirai. Auga, rapaces! Gusta che Armando. Pome, O que che pon é a pasta que ten. tamén. Pero ademais faríalle un favor encantada. Tú que fas aquí, ó? Estás parvo? Fuches tú que dixeches caelo San Padrón. Só están facendo as prospeccións, a medio permiso. Rui ten razón, Martiño. Isto non é para ti. Tú que tens que facer é estudar para topar un bon traballo. O campo xa non interesa. Tirámola. Veña. Martiño, solta a mano. Veña! Cuidado, Sonia! A miña mãe quería saber como está a cousa, se xa saben algo. Do de Prado Longo, pareceme que ainda non sei nada. Teño unha cousa para vos. Non deberíamos discutir por unha rapaz aí nas afeixas. Niso tens razón. Pagando, sen pagar, como queiras. Loli! Que pasa? Xa tiña ganas de saber por onde andabas, porque estudando parece a min que non. Como medrache, rapaz. A partir de hoxe vai traballar aquí. Faisme o favor de presentarse aos outros e de buscar unha ocupación para todo o día. Armando e Raquel están xeito. Saindo? Sí, non decís así. Xeito. Últimamente sempre están xuntos. Como é o fillo do louxeiro, tenas a todas no bote. Raquel! Martiño, animácheste. Bueno, escoitaban aí un anaco dese vídeo promocional desa película que Pablo Insua, sen mirar, que o podo dicir aquí en vivo e en directo, adiviñou. Polo pingueo da fonte souben que era Prado Longo. Prado Longo era a película da Increíble. dobraxe galega. Sí. Efectivamente é un filme de Ignacio Vilar, se non me equivoco, neste caso efectivamente, bueno, é unha película da que xa falamos aquí no Barzona Atlántica, íntegramente en galego e gravada no barco de Valdeorras, que me preguntaba aquí Pablo fora de antena, e bueno, que recomendamoslle a toda a audiencia que poida ver e que poida desfrutar esta película Prado Longo, que hoxe ocupou este espazo da dobraxe galega, pero esta non, é versión original galega 100%. E bueno, vamos, máis imposible, de aldea, de pueblo e de todo, vamos. Están ali cos prados e co todo, vamos, non hai máis. Tivo máis éxito esta película en Portugal que na propia Galicia. Ainda que na Galicia fixeron un recorrido longo e prosquito entre todos os institutos e colexios habidos e por haber dentro da xeografía galega, que falaban incluso dunha segunda parte de Prado Longo.
Eso, a ver se a segunda parte aí as producións A ver se recuncan na produción. Efectivamente. A verdade é que é complicado, sobre todo, acadar cartos para estas producións que, como ben decía Pablo, pois ten que facer presentacións individualizadas por institutos e por pequenos sitios. Incluso falábase de que tamén virían a Cataluña. Finalmente, polo menos eu non tiven coñecemento desa circunstancia, pero bueno, efectivamente sí que se desplazaron a Portugal, onde tivo un notable éxito, e Prado Longo, pois, polo tanto, que ten aquí o seu pequeno espazo promocional. Escoitábamos un vídeo promocional que se publicara no seu día no extinto xornal Vieiros, así que, bueno, nos recollendo o testigo de Vieiros tamén falamos de Prado Longo, esa película, esa longametraxe de Ignacio Vilar. Queremos descansar deste circo de injustiza que nos quere afogar. Barreito por dereito, non nos van a calar. A xente desta horta estamos fartas de aturar. Bueno, ata aquí chegou o Eu Flipo desta semana. Non volveremos a semana que ven porque presumiblemente non haberá programa, e volveremos dentro de 15 días con enerxías renovadas. Efectivamente, ata dentro de 15 días que volveremos co Barcelona Atlántica, e tamén volveremos co Eu Flipo con Pablo Casal. Moitas grazas, Pablo. Moitas grazas.